Galiza, o PSOE e o PP a utilizan como utilizaron onte Zapatero e Rajoy para o mismo que se utilizou en España toda a vida, para facer chistes. A Galiza e os galegos utilizan para facer chistes. Para facer chistes. Entón, falan de Galiza cando o señor Zapatero lle ten que recordar ao PP que ten certas costumbres cinexéticas e de ir de caza. E utilizan a Galiza cando o señor Rajoy nos dice que ele é gallego. Menos mal que o dixo, porque senón xa nem nos acordamos. Menos mal que o dixo. É para o que utilizan a Galiza. E por iso o Bloque Nacionalista Galego está tan interesado en que Galiza este no debate. Porque son os problemas de Galiza o que nos interesa. É a necesidade de resolver eses problemas o que nos move. E por iso o Bloque Nacionalista Galego ten insistido tanto en que haxa debates. Que haxa debates en xeral sempre en todas as campañas e especialmente nunha campaña como esta. Debates na que os líderes das forzas políticas galegas podamos expor as nosas propostas, as nosas solucións, que a xente poda contemplar democráticamente o que decimos uns e outros e acabar sacando conclusións. 5 veces nos ten convocado nas diferentes campañas a Televisión de Galiza os 3 líderes políticos. Aínda non houve maneira de que nos puderamos xuntar os 3. O Bloque Nacionalista Galego vai sempre. Cando nos chaman, vamos. Por qué? Porque temos ese compromiso cos cidadáns. Nós non andamos vendo se agora nos vai ben, se amanhã nos vai mal. Nunca pomos condicións. Vamos sin condicións, sin por disculpas. Vamos cando nos chaman porque é un compromiso cos cidadáns. E temos ido sempre. Nós si, os outros non. E por fin, vamos a ter, parece ser, un debate no que sí esteamos os 3 líderes mañá na Televisión de Galiza, pero si hai debate despois de tanto tempo foi porque o BNG quixo, porque o BNG insistiu e porque o BNG foi coherente na súa proposta. Senón non o tería habido sin ningún xénero de dudas. É que para que haxa acceso a vivenda ten que haber vivendas. E para que haxa vivendas accesibles para todos os cidadáns, hai que facer, sobre todo, ante todo, vivenda protexida, que é a que está a precio tasado. En moitos sitios tense falado de facer vivenda. Escoito moitas comunidades que fan plans de vivenda. E de que fai falta, ou para que sirve facer plans de vivenda se despois non se ten os sitios onde facela? Hai que tomar as cousas ca valentía suficiente para podelas executar. Eso que está a facer o BNG dende a Xunta de Galiza. Temos posto en marcha un plan sectorial de vivenda protexida para pôr a disposición 6 millóns de metros cuadrados destinados a uso residencial en diferentes concellos do país. Para qué? Para poder facer 40.000 vivendas protexidas nos próximos 6 anos. Porque son as vivendas protexidas aquelas que se venden a precio tasado, que teñen unhas condicións favorables para qué? Para que a xente con menos recursos poda acceder á vivenda. Ese é o xeito de transformar un país. Iso é o que está a facer o BNG dende a Xunta de Galiza. Pero precisamos agora ser decisivos en Madrid. Por qué? Porque a financiación sigue estando en Madrid. E porque nós precisamos que nos den o que en xustiza nos corresponde. E no caso de vivenda está máis fácil. O que precisamos é que nos deixen traballar. Que non veña o Ministerio de Vivenda a entorpecer a labor do BNG na Consellería de Vivenda. Precisamos simplemente que o Goberno do Estado, en vez de seguir facendo eses plans cuatrinais de vivenda que fai e que só sirven para gastar cartos, distribuye eses cartos entre as comunidades autónomas, que Galiza teña o que xustiza lle corresponde e poderse a facer así o noso plan de vivenda propio. Esas son as políticas que está a facer o BNG e as políticas que precisamos ser decisivos en Madrid para poder seguir facendo. O debate de onte quería facervos creer que estades ante unhas eleccións presidenciais, que vos, o vindeiro 9 de marzo, o que ides facer é escoller presidente de goberno. Por iso, Touriño dixo que o debate de onte era como asistir a unha final Madrid-Barcelona. Eu gosto moito do fútbol e respeto o Madrid e o Barcelona. En Galiza hai moito madridista e moito barcelonista. Moitos deles votan BNG. Pero, Touriño, equivócaste. Para Galiza, o importante non é participar neste proceso como espectadores dunha final que xogan o Madrid e Barcelona.
Para Galiza o importante é xogar esta liga cos nosos equipos e aspirar a estar nesa final e gañar esa final. Eso é importante para Galiza, amigo Touriño.